Lo Marte, bueno, hay que estar aquí por encima de todo. Así que los hospitales directamente. Casi. Pero vou ler os textos, curiosidade, mala sorte. Curiosidade. Saber que está a morte e o corpo é unha paisaxe de batalla, unha carnicería no cerebro. Permitirías ti, amor deserto, que nesta febre penitente abrisa a derradeira porta e a pecharse detrás miña, sonando impasible. Confurías o pé entre ela e o destino. Novembro de 92. Un poema que son a introducción. Unha bala calibre 7,65 no peto máis pequeno do vaqueiro. Si que a miña vontade é decisiva para escoller o momento e o lugar. E apalpo cos dedos a todas horas. Mala sorte. E por primeira vez desde que souben que ainda respiraba e seguía vivo, sei o que é sentir medo a non estalo. Interrompido na mellor esfera, cando estaba soñando un soño lérmico de paixón e beleza, unha seria distancia, literaria e sábia. Só ela podía ser tan inoportuna, groseira, inculta e pouco delicada, chamándome despois de ter sobrevivido a confortable atracción do fracaso, e saber dunha vez o que era a vida, amar e ser amado. Gracias. Grazas a vos. Eu teño que particularmente dar as gracias porque dedicasen este día a Luís Pereiro, porque non o coñecía, realmente pois estou coñecendo un canuto, moi bo. Vale, gracias.